Seguimos xogando coas comisións de festas. Teño aquí a tres capitáns decididísimos a chegar ata o final. E o final é a ITV do amor, hai que dalo todo. Recuperamos os nomes José Manuel pola banda da Comisión de Festas de San Xoán de Martín, Viso dos Eidos, O Rosal. Ana, da Comisión de Festas Campo de Ventín de Abelleira, Muros. El Ali, pola Comisión de Festas de Teaio, Dodro. Cada un de vos ten unha tablet que exerce de pulsador nesta proba, neste xogo da repesca. Imos escoitar un tema e imos poñer aí unha frase oculta. Temos uns cadradiños e imos vos ir regalando letras que van ir aparecendo pouquiño a pouco. E cando adivinedes que frase se esconde, que versos están aí, dámoslle a tablet, paramos todo e decídesme. O primeiro que acerte a frase exacta, directo a ITV do amor. Sí? Está todo claro. Imos xogar coa canción Mamma María de Richie Power e escoitámola. Esta. Mamma, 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 María, mamma, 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 María, mamma. Coñecedes, non? Pois dentro desta canción está a frase que temos aí oculta. Empezamos a xogar. Aparecen letras. O primeiro que a teña clara, pulsamos e resolvemos. Ai, ai, ai. Ai, que completamos. Ana, veña, a ver. Disma ou cantasma ou o que ti queiras. Da filtros contra la silu... contra la soltería e la... e las recetas de la alegría. Tena toda Ana e a súa comisión, a de Abelleira. Gañadores da repesca. Moitas grazas, Lali. Agardo que teñades unhas festas estupendas en Teaio. Magnífica embaixadora, magnífico embaixador tamén José Manuel. Espero que, quero dicilo ben, Martín, Viso dos Eidos. Efectivamente. Festas maravillosas tamén, que sexan aínda máis grandes as que veñen. Moitas grazas por xogar con nos. Pero, a que ven conmigo, Ana. Vente por aquí. Ven, ven, ven. Anímaste a todo, non? Home. Sí? Sí. A que imos xogar? A ITV? Do amor. Do amor. Comeza a hora picante no bamboleo. Temos a Ana de Abelleira máis que preparada, pero faltanos Dani Martínez. Por favor, ven xogar con nós. Benvido, Dani. Como estás? Ben, ben. Ai, de momento